Houbo quen se parou a pensar que se lle podería regalar a unha película muda cando cumpre 100 anos. A resposta foi unha banda sonora composta para a ocasión. A musicalización de cinema mudo en directo é moi exixente físicamente e intelectualmente para nosos intérpretes porque non hai ningún descanso. Interpretamos a banda sonora, estreámola aquí en Vigo, na Fundación Sales, nun festival que levamos nós dende Kasperbeck de Cinema Mudo e Música, e logo tivemos tamén a fortuna de facela en setembro no Círculo de Bellas Artes en Madrid. Ir a unha sala de cine, que se apaguen as luces e empece a sonar esa música tan evocadora que nos transporta durante 2 horas e 10 minutos aproximadamente aquela Compostela de finais do século XIX. E o gallá que algún día, pois despois de estar en Madrid e en Vigo, podamos traela aquí a Santiago, o teatro principal, que aparece en moitas escenas, o que sería unha especie de cine dentro do cine, non? 5 películas chegaron a facerse de La Casa de la Troya. O propio escritor Pérez Lujín dirixiu esta primeira, unha novela en filme. É un momento no que Galicia pois apenas aparecía na pantalla, moitos estaban vendo Galicia por primeira vez. Vemos fotos da rodaxe mesmo de como se apañaban para rodar en movimento. Pola Casa de Galicia en Madrid pasou esta exposición daquela película de hai agora un século. Chegou ao corazón do público tanto en Galicia como na emigración. Agora, ata finais de ano, pódense contemplar as fotos daquela rodaxe en Santiago, no propio Museo Casa de la Troya. O edificio orixinal onde transcurre gran parte da novela, un museo romántico que recrea o que era a antigua pensión de estudantes de doña Generosa Carollo, que aparece inmortalizada no libro de Pérez Lujín, La Casa de la Troya. Unha fiestra, diría eu, aberta a Compostela estudiantil de finais do século XIX, a esa Galicia viva, unha Galicia soñadora tamén, e, por suposto, un pouco pícara, non? O querido Pitouto, esa imaxe tan cómica cando está estudando as leccións de Dereito co violín, non? Casimiro Barcala fai un discurso, un brindis de fin de carreira e di que hai que felicitarse porque acadaron ese obxectivo, máis que é unha mágoa porque nunca xamais volverán a estar tan altos como cando foron estudantes. Sempre foi o meu obxectivo como creador e o noso obxectivo de Kasperbeck como grupo tratar de achegar mediante a música o legado cinematográfico ás novas xeracións, darlle un abrigo un pouco máis contemporáneo, un pouco máis moderno a ese legado cinematográfico que temos. A Agrupación Musical Troyanos de Compostela, a agrupación residente do museo, pois tratamos de investigar e recuperar pezas moi coñecidas, como Unha noite na Ira do Trigo. Bastaba con vela mencionada ou suxerida na pantalla para que soase inmediatamente na cabeza de todos. Evocaba esa Galicia íntima, tamén chea de sentimento, que está, a súa vez, pois moi presente en La Casa de la Troya. E segue tamén moi presente aquela música da xente. Na novela, na película, hai moitísimos elementos desa cultura tradicional, desa expresividade tradicional que Lujín, atento, por suposto, sempre ao que había, o contexto, reproduce na novela, por suposto, depois na película. En Santiago as rúas sigue sendo recoñecibles, mais aparecen outros escenarios, a praia de Riazor na Coruña, o Berbés en Vigo, con Barro, o Pazo de Oca, a vila de Betanzos. Foi tal éxito xa o libro A un lado e outro do Atlántico que levantou unha lenda. Con máis de 100 edicións naquela altura dos anos 70,
Dicíase en aquel momento que despois da Biblia e o Quijote era o libro en castelán que contaba con máis edicións. Hoxe o mundo editorial cambiou moito e probablemente isto non se sosteña. Lujín, a través da súa obra, transmitiunos ilusión, transmitiunos a idea de que Galicia é extraordinaria. En 1915 publicouse a primeira edición. A ilustración da portada firmouna Castelao.